O Concello de Catoira mantén a súa loita contra a pirotecnia de coaxe na parroquia de Dimo. O luns a Xunta de Goberno local aprobará a prohibición absoluta da súa actividade. O Goberno local toma esta decisión logo do último informe xurídico-técnico da interventora e do arquitecto municipal que cualifica como contundente. Que tal, saúdos? O Concello de Catoira non descarta incluso, chegado o momento, precintar a pirotecnia se fose preciso. De contado, ampliamos antes outras novas. Augas de Galicia revoga a autorización de vertedura de augas residuais da mina de San Fins. A nova foi moi ben recibida na comarca de Muros e Noia, especialmente entre o sector pesqueiro e as organizacións ecoloxistas que denunciaban a alta concentración de metais pesados nas augas. O PP de Pontevedra fai súa a recollida de sinaturas que hai unhas semanas comezaron os veciños e comerciantes da contorna da Praza da Ferrería para exixir medidas de seguridade cidadá. Rafa Domínguez explica que a intención é unir forzas e dar pulo a esta campaña que leva recollidas unhas 800 sinaturas. Meis pon a punto un dos principais accesos da ruta da Pedra Auga na zona de Gondarei de Abaixo. Acaban de instalar o saneamento cun investimento de 140.000 euros. A actuación supuxo tamén o reasfaltado de varias pistas e a creación dunha senda peonil cara ao bar da ruta, un establecemento, por certo, que o Concello sacará a licitación a vindeira semana logo da súa rehabilitación. Hoxe nas novas tamén lles falaremos dun novo festival solidario que impulsan en Vilagarcía. A Asociación de Veciños do barrio do Piñeiriño é o encargado de impulsar esta iniciativa. Será o domingo 21 deste mes con distintas actuacións musicais. Haberá tamén diferentes postos con comida e produtos á venda. Todo o recadado irá para Amencer Aspace, que ten a súa sede no barrio. E Noia prepárase para vivir 4 días de festa nunha das súas celebracións máis destacadas, o San Marcos, que volverá a enxalzar a tradición ecuestre da vila, mesturada con propostas máis innovadoras para todos os públicos. Na parte musical, a París de Noia, Xisco Feijó, sesións de DJs ou un tributo a Sabina. E completamos portada dando conta da morte dunha muller en Vilagarcía logo de caer dende un segundo andar cando estaba a limpar unha fiestra. Ocorreu no barrio do Piñeiriño. A vítima acabou falecendo no Hospital do Salnés. Comezan as novas do día. E antes de nada, imos ata Muros. A Garda Civil detivo o presunto autor de varios roubos en vehículos e segundas vivendas cometidos na localidade. Impútaselle 2 delitos de furto tras sustraer vehículos coas chaves postas que utilizaba temporalmente para despois abandonalos. Tamén se lle atribúe a autoría de varios roubos con forza en vivendas deshabitadas, das que levou diversos obxetos e ferramentas. A Garda Civil sospeita que puido ter a colaboración de terceiras persoas, polo que a investigación segue aberta e non se descartan novas detencións. O detido xa foi posto a disposición do xulgado de instrución de Muros. E xa o adiantábamos en portada, o Concello de Catoira mantén a súa loita contra a pirotecnia de coaxe na parroquia de Dimo. O luns a Xunta de Goberno aprobará a prohibición absoluta da súa actividade. O Goberno local toma esta decisión logo do último informe xurídico-técnico da interventora e o arquitecto municipal que cualifica como contundente. O documento, segundo apuntan dende o Concello, propón rexeitar todas as alegacións presentadas por Pirogal e declarar de xeito definitivo e firme a ineficacia da comunicación previa pola que se construiu, mellor dito, o galpón. Os seguintes pasos serán, explican dende o Executivo, impoñer medidas cautelares para que a construción non sexa utilizada, chegando incluso a precintala de ser necesario. Despois, iniciarase un expediente de reposición da legalidade urbanística para a súa demolición. Tamén se estudarán posibles responsabilidades da empresa polas, explican, irregularidades detectadas. O informe xurídico establece, aseguran dende o Goberno local, que ao solicitar autorización previa para o galpón con uso agrícola, a pirotecnia presentou unha comunicación irreal, fraudulenta, artificiosa ou arteira. O Concello cree que con esta manobra a empresa agardaba non esperar a obtención das autorizacións sectoriais e axilizar os prazos para a súa construción. Ademais, a construción non cumpriría, aseguran, coas condicións para unha edificación en solo rústico.
E Augas de Galicia vende revogar a autorización de vertedura de augas residuais da mina de San Fins. A nova foi moi ben acollida na comarca de Muros e Noia, especialmente entre o sector pesqueiro e os colectivos ecoloxistas que denunciaban a alta concentración de metais pesados nas augas. Satisfacción entre o sector pesqueiro, os colectivos ecoloxistas e o tecido social da comarca de Muros Noia tras a revogación da autorización de verteduras da mina de San Fins. A decisión de Augas de Galicia prodúcese un ano despois de que se autorizara, un ano no que os afectados non deixaron de denunciar as irregularidades no cumprimento dos condicionantes que establecía o permiso, evidenciando a alta concentración de metais pesados presentes nas augas. O asunto chegou mesmo aos tribunais, posto que a autorización fora recorrida por Ecoloxistas en Acción e as confrarías de Noia e Portosín. Tras esta resolución que evitará o vertido de máis de 1.000 millóns de litros de auga residuais ao ano, a plataforma Plademar Muros Noia seguirá a promover accións para acabar de xeito definitivo coas verteduras da mina. A solución pasa polo selado e taponado das galerías de desaugue e a reinundación das labores mineiras en condicións de seguridade. Emprenderán tamén accións legais para lograr a retirada dos residuos mineiros acumulados nas balsas construídas sobre o leito do río, que se atopan en moi mal estado. O BNG do Barbanza anima a cidadanía a seguir presentando alegacións en contra do proxecto da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. En paralelo, presentaron unha serie de iniciativas no Parlamento instando a Xunta a garantir a capacidade da potabilizadora de Padrón e a calidade das augas no río Ulla. O BNG do Barbanza está a promover a presentación de alegacións á macrocelulosa proxectada por Altri en Palas de Rei. A comarca está directamente afectada, posto que o abastecemento de auga potable dos 4 concellos depende principalmente da captación do río Ulla. No caso de materializarse o proxecto, limitaría notablemente a capacidade da estación de tratamento de auga potable de Padrón, pendente de ampliación. Pois xa só o proxecto de Altri está falando de unha captación de 640 litros por segundo, co cal non se comparece, non é cohesionada ese ofrecemento por parte da Xunta desta ampliación da potabilizadora, e nós o que pedimos a respeito diso é que se garanta que se rematan esas obras, que se van facer esas obras, que por certo van ser a custo de todos os veciños e veciñas por un importe superior a 8,5 millóns de euros, que se garanta precisamente o abastecemento de auga, non só o doméstico, sino tamén o industrial, a toda a zona que abarcan estes 10 concellos, e que se garanta a calidade das augas, porque é evidente que se a calidade das augas non está garantida, pois evidentemente non a poderemos beber directamente. Outro dos motivos que levan os nacionalistas a opoñerse á creación desta planta é o risco de contaminación sobre a ría da Arousa, principal motor económico non só da Bisbarra, senón tamén de toda Galicia. A ría da Arousa supón a fonte principal de ingresos, ou unha das fontes principais de ingresos desta comarca. Ocupa case ou representa case o 25% do PIB, do Produto Interior Bruto, de toda a comarca. Só na ría da Arousa hai 1.540 mariscadores a pé. Querse decir que son o 44% de toda Galiza. E só na ría da Arousa hai 1.558 embarcacións pesqueiras e marisqueiras que supoñen o 40% de toda Galiza. Pero aínda máis, na ría da Arousa temos 2.319 bateas de mexillón que supoñen prácticamente o 70% de toda Galiza. Ademais das iniciativas parlamentarias, os nacionalistas están a traballar dende os concellos e a nivel comarcal tamén dende a Mancomunidade Barbanza-Arousa para amosar o seu rexeitamento a este proxecto. Varios concellos xa se teñen pronunciado os seus plenos en contra deste proxecto, van presentar tamén eles mesmos as súas alegacións. Queremos tamén que desde a Mancomunidade tamén se pronuncien en contra deste proxecto, algo que parece que vai encamiñado e será unha realidade ao longo dos vindeiros días. E seguimos con máis política. O PP de Pontevedra fai súa recollida de sinaturas que hai unhas semanas comezaron os veciños e comerciantes da contorna da Praza da Ferrería para exixir medidas de seguridade cidadá. Rafa Domínguez explica que a intención é unir forzas e dar pulo a esta campaña que leva recollida xa unhas 800 sinaturas. Cunha carpa na Praza da Peregrina, o Partido Popular de Pontevedra quixo dar pulo á recollida de sinaturas que hai unhas semanas iniciaron os veciños e comerciantes da Praza da Ferrería. De que vale tener un maravilloso modelo de ciudad que todos agradecemos si luego esa gente no puede salir a la calle, no puede estar a gusto, en confianza y sobre todo en seguridad. Exixen ao goberno local que tome medidas para solucionar os problemas de inseguridade cidadá que se veñen rexistrando en 3 puntos da cidade: Ferrería, Galerías Oliva e Campolongo. Creemos que se puede hacer mucho más, creemos que decir
y banalizar los problemas diciendo que solo son problemas leves no es arreglar los problemas, y creemos que hay un grupo de gente que se siente realmente insegura en mi ciudad, que es Pontevedra. Os populares tamén levarán esta cuestión ao vindeiro pleno. Será cunha moción reclamando que se cambie a ordenanza municipal reguladora da convivencia cidadá, dando máis ferramentas á policía local para que impida o consumo de alcohol e drogas na rúa. Tamén piden que se reforce o Departamento de Servizos Sociais e que o alcalde se reúna coa policía local e cos veciños afectados. Todos nos trasladan lo mismo, los problemas de convivencia que están generando un grupo de personas, generalmente sin techo, generalmente con problemas a veces de adicciones o problemas psiquiátricos, que se ha producido un efecto llamada y que la gente se siente insegura. La gente se siente insegura en sus trabajos, al salir de sus domicilios. Hemos visto agresiones muy fuertes a personas aquí en este entorno también, aparte de otro tipo de molestias. Esta campaña leva recollidas ao redor de 800 sinaturas. O Concello da Illa quere renovar o parque infantil do Bao situado ao carón da ponte. Coñecemos os detalles dese proxecto logo da publicidade. Pois aquí continuamos nas novas en Canal Rías Baixas. Mañá está previsto que Alfonso Rueda tome posesión como presidente da Xunta. Tamén que entre o sábado e o domingo se coñezan os nomes dos conselleiros que o van a acompañar nesta segunda etapa á fronte do Executivo galego. Un dos nomes que aparece nas quinielas é o do alcalde da Estrada, José López, tamén deputado na Deputación de Pontevedra. Hoxe o presidente provincial amosábase orgulloso do seu equipo, consciente dixo de que calquera podería ser unha gran fichaxe para a Xunta. Teño o luxo de contar cun grandísimo equipo, e non quero individualizar absolutamente en ningún. É a verdade que no caso do alcalde da Estrada, por non sorprenda a ninguén que este en todas as quinielas típicas deste momento previo ao que é o anuncio dos conselleiros que, bueno, en teoría está chamado a ser o domingo. Eu digo por talento, por capacidade, por xestión, por valía. Marchamos agora ata Meis porque o Concello pon a punto un dos principais accesos da ruta da Pedra e Auga. Na zona de Gondareira Baixo acaban de instalar o saneamento cun investimento de 140.000 euros. A actuación supuxo tamén o reasfaltado de varias pistas e a creación dunha senda peonil cara ao bar da ruta. Un establecemento, por certo, que o Concello sacará a licitación a vindeira semana logo da súa rehabilitación. A chegada do bo tempo acelera o remate dos traballos na contorna dun dos principais accesos á ruta da Pedra e Auga en Gondareira Baixo. O Concello de Meis vende executar aquí o saneamento. A alcaldesa salienta que este é un paso máis para seguir ampliando a rede na que o Concello leva investido case 400.000 euros nos últimos meses. Isto se une ao outro saneamento que xa está rematado desde fai un mes e medio, 2 meses, que é o que levamos a cabo en Luxío, Penente, o sea que Quintáns, que ten dúas parroquias, San Salvador e San Vicente, e aquí estamos en San Martiño, e o resumo é que o Concello de Meis en apenas 6 meses fixo unha inversión de preto de 400.000 euros, máis de 350.000 en saneamento. No caso desta actuación na parroquia de San Martiño tamén se reasfaltaron as pistas e se creou unha senda peonil no acceso á ruta. Aquí a obra conleva non solamente saneamento a toda esta zona, sino que a reposición do firme, e ahora están a rematar esta parte que é a senda para entrar camiñando hacia o bar da ruta da Pedra da Auga, non? Un establecemento que o Concello vai sacar a licitación a vindeira semana. Esas instalacións tiñan unha orde de demolición, pero o Concello conseguiu mercar a parcela e logo rehabilitar o bar. Dentro deses traballos dotouse de suministro eléctrico, adquiriuse un clorímetro para a captación da auga e conectouse á rede de saneamento. Vai a sair por 3.500 euros anuales por un período de 4 anos e supón tamén que a persoa que ou a empresa que o colla vai a condicionar o local, e as obrigas que se lle impoñen é manter limpia a zona e ter aberto o establecemento uns determinados meses ao ano, non? Para que coincida cos meses de verán, Semana Santa, etc. Por outra banda, a alcaldesa avanzou que acaba de adxudicarse a renovación da pasarela situada ao carón do Mosteiro da Armenteira, onde remata a ruta da Pedra e Auga. A previsión é que eses traballos estean rematados antes da chegada do verán.
Pois precisamente seguimos no Mosteiro da Armenteira, en concreto falamos do peche da Oficina de Turismo Provincial que hai nese mosteiro e que acaba de anunciar a Deputación de Pontevedra alegando que a igrexa está pechada. Hoxe a alcaldesa pediulle ao Goberno Provincial que, ao igual que fixo o Concello, envíe unha petición ao Arzobispado para que reabra esa igrexa. Con todo, Marta Giraldez di que o monumento ten outras moitas cousas que ver. Entendo que bueno, pois que para alguén que fai o camiño, para un turista que ven a visitar a Armenteira, non, que é o referente turístico deste concello, chegar ali e topar a igrexa pechada, pois a verdade, bueno, a verdade que decepciona, non? Pero tamén é certo que hai moito máis que disfrutar na Armenteira, hai un claustro maravilloso e eu estou convencida que se unimos forzas, tanto a Diputación, incluso a Xunta e o Concello, por nesa reclamación constructiva, non, de que é positivo para o noso Concello e para a nosa comarca que a Catedral do Salnés este aberto ao público, se as administracións unimos forzas, pois vamos a conseguir o obxectivo. E o Concello da Illa quere renovar o Parque Infantil do Bao, situado ao carón da ponte. Trátase do último espazo de xogos pendente de renovación no municipio. O Concello ten xa o proxecto deseñado incorporando novos xogos pensados para varias franxas de idade. Nun dos extremos instalaránse os elementos para a rapazada máis pequena. Contra o mar irán os xogos para os nenos máis maiores, incluído un rochódromo. A idea é mudar os xogos por outros de madeira e aluminio, que son os materiais máis resistentes á acción do mar. Para a renovación deste espazo, que supera un investimento de 48.000 euros, o Concello presentou unha solicitude para unha subvención da Xunta. O alcalde confía en conseguir eses fondos. De ser así, o Goberno galego asumiría o 80% do presuposto e o Concello o 20% restante. Vais a facer unha zona, sobre todo, máis pegada ao aparcamento máis infantil, e na zona máis traseira, máis xa pegada cara ao principio da ponte, por chamar de algún xeito, onde estaba antes a palmeriña, vamos a facer a zona máis para adultos. A historia instalar uns rocódromos, despois un elemento bastante grande e bastante potente para o tema de, para xente xa, para os rapaces máis maiores. E o Concello de Boiro ampliará os seus fondos bibliográficos grazas a unha subvención de máis de 4.000 euros procedente da Consellería de Cultura para a adquisición de novidades editoriais. O obxectivo é mellorar as coleccións das dúas bibliotecas municipais con que conta o Concello integradas na rede de bibliotecas públicas de Galicia. Son a situada na Casa da Cultura da Cachada e a Axencia de Lectura Municipal de Escarabote, no Centro Social da parroquia. A Asociación de Veciños do barrio do Piñeiriño en Vilagarcía organiza un festival solidario. Será o domingo 21 deste mes con distintas actuacións musicais. Haberá tamén diferentes postos con comida e produtos á venda. Todo o recadado irá para Amencer Aspace, que ten a súa sede no barrio. A Asociación de Veciños Breogán do barrio do Piñeiriño de Vilagarcía impulsa un gran festival solidario. Vaise celebrar o vindeiro domingo 21 de abril a partir das 12 do mediodía. Haberá concertos na rúa Camilo José Cela e, empezarán actuando os rapaces de Rompe Calaveras, logo estará Pedro Vi, Dani Barreiro, tamén contamos con dúas DJs, la Yaya DJ e Cris DJ. Estamos encantados, insisto, de participar. O festival inclúe un espazo gastronómico e tamén varios postos. Todo o recadado irá destinado para Amencer Aspace, centro que atende a persoas con parálise cerebral e outras patoloxías que está asentado neste barrio. Vai haber distintos medios para colaborar, nos vamos a poñer as nosas mesas de artesanía tamén, existirá tamén a opción de consumir unha tapa solidaria e, ademais diso, unha fila cero que poñeremos ali como uns petiños para quen queira que colaborar, que colabore, pero sobre todo o que agradecemos é que a xente se veña a divertir con nós. A implicación da rapazada do centro está sendo xa todo un éxito, máis alá de gañar visibilidade, tamén conseguirán financiar algunhas das súas necesidades. O recadado irá destinado a sistemas alternativos de comunicación. Agora mesmo a tecnoloxía está avanzando, pero igualmente todo o que
referido a discapacidade suele ser moi costoso e con isto poderemos chegar a ter un sistema que os chicos que non teñen nada de mobilidade se poidan comunicar coa vista, o sistema TOBI que estamos implementando ahora nos centros, e si incluso a recaudación fora moi xenerosa, pois iría destinada a unhas barras paralelas para que poidan facer a fisio. O Concello de Vilagarcía tamén colabora con este festival que, sen dúbida, encherá de festa e solidaridade un dos mellores barrios do mundo. E Noia prepárase para vivir 4 días de festa nunha das súas celebracións máis destacadas, o San Marcos, que volverá a enxalzar a tradición ecuestre da vila, mesturada con propostas máis innovadoras para todos os públicos. O xoves 25 arrancan as festas de San Marcos en Noia coa tradicional feira Cabalar en San Lázaro. Este ano incorporan novidades nos concursos e exhibicións cun programa máis amplo con actividades para todos os públicos. Novidades tamén en canto á feira de maquinaria agrícola que estrea localización. A feira Cabalar, onde temos máis de 3.500 euros en premios, con todos os concursos morfolóxicos que ten, como sempre será en San Lázaro. E a maquinaria agrícola, este ano decidimos cambiarla de sitio, porque é mercadillo, é un xoves, é un mercadillo onde está ahora, que é onde se facía a maquinaria agrícola, querémolo manter, que é no malecón de San Lázaro, non? Entón cortamos a rúa Carreiriña, Porta da Vila, como facemos na feira medieval, e aí poñemos toda a maquinaria, a exposición de maquinaria agrícola, co cual facemos un paseo desde o que é desde a Alameda hasta San Lázaro os Cabalos, pois un pouco uniforme para que a xente poida visitar todos os puntos cómodos, non? Entre as propostas musicais destacan orquestras da talla da París de Noia, artistas como Xisco Feijó, sesións DJ con disco móvil ou un tributo a Sabina, entre outras. E tamén tocará un grupo de Noia, que son as Lens, tamén consolidadas con Fernando do Campo, Gillo a Juanma, un grupo de Noia que, de moito nivel, non? O día 26 é festivo aquí, e tamén, decidimos este ano meter algo que se nos deba demandando un pouco a xente máis xoven, e que creemos que non sempre vamos escoitando, que facemos mal intentamos correxilo, e vamos a poñer 2 discotecas móviles, un é o día 26, que é este día, que estará a CDC, xunto con New York, e outro día é a Chocolate, que estará tamén con Metrópolis na Alameda. Pero destacaría sobre todo a actuación de un dos expoñentes, eu penso que das persoas a nivel tradicional ahora da música galega máis importantes, que é Xisco Feijó. As celebracións rematarán o domingo cunha foliada popular e a actuación de Troveiros da Ponte. O cartel deste ano foi elaborado por un ilustrador local, Fon Barreiro, que tratou de plasmar as lembranzas que lle evoca o San Marcos xunto cos enclaves máis emblemáticos da vila. É unha festa moi familiar. Está o tema, e a parte cargado de moita tradición. Están por un lado os cabalos, a feira agrícola, pero se mestura con foliadas, con folclore. Entón, intentei combinar todo eso. E seguimos en Noia porque ali xa teñen todo listo para acoller a 38ª edición do seu rally que se vai celebrar os días 19 e 20 deste mes. A cita deportiva converterase nunha homenaxe ao piloto Diego Mallo, falecido a finais do pasado ano nun accidente de tráfico. Xa hai máis de 130 vehículos inscritos para participar no Rally de Noia que se disputará a vindeira fin de semana. Respecto aos participantes, decir que este ano estamos tendo unha sorte moi grande porque hai un nivel participativo moi alto e os inscritos para este ano é a prova que máis inscritos ten, o sea que creo que vai a ser todo un éxito. A ceremonia de saída terá lugar o venres 19 ás 8:30 da tarde dende a esplanada de la Barta ata a Alameda para que os veciños poidan disfrutar do espectáculo, a falta do tradicional traito urbano que nesta edición non se desenvolverá por cuestións organizativas. O coche de Diego Mallo, piloto falecido pasado ano, formará parte tamén desta comitiva a modo de homenaxe. Hoxe é un día emotivo para os veciños e veciñas de Noia e para todos os aficionados ao mundo do motor. Moitos de vos tivestedes a oportunidade de ver a entrada, que aí atópase o coche, o vehículo que conducía unha persoa moi querida na localidade, unha persoa que desgraciadamente o pasado Nadal tivo un accidente de consecuencias fatais que lle causou a morte e que ademais supón que o seu irmán Guille siga todavía nun estado crítico. Esperamos que se produza esa recuperación tan ansiada e tan necesaria para que esa familia teña unha ilusión e para que esa familia poda aferrarse a esa recuperación. O sábado comezará a competición que se dividirá en 4 treitos.
E os sábados tramos collemos zonas novas, empezamos en Transportes El Jaime, que se disputa entre Lousame e Brión, ou entre Lousame e Rois, perdón, e despois vamos a Brumacallas, que é en Brión. Faremos agrupamento en Brión e repetimos os tramos. E pola tarde, Pavimentos Noia, que é íntegro no Concello de Lousame, e Autos Patiño, que é no Concello de Ames, tamén un tramo inédito como de Brión, con un reagrupamento tamén en Ames a media tarde, sobre 5:30. Víctor Senra parte como favorito, aínda que hai varios participantes con posibilidade de arrebatarlle o título e truncar así a boa racha do piloto de Dumbría. E o futuro do baloncesto feminino darase cita no mes de xuño en Pontevedra. Do 2 ao 8 dese mes, o Concello acolle o Campeonato de España Infantil Feminino deste deporte. Unha cita que reunirá a máis de 600 deportistas e moverá preto de 2.000 persoas. O futuro do baloncesto feminino ten unha cita en Pontevedra. A cidade acolle do 2 ao 8 de xuño o Campeonato de España Infantil Feminino deste deporte. Son 32 equipos que como mínimo traen 20 xogadoras, polo tanto estamos por riba dos 600 participantes e, ademais dos adestradores, familiares, sabemos que canto máis pequenos son as nenas, máis preocupación familiar hai, e a parte dos pais suelen vir tamén a veces os avós ou as aboas. Estamos a falar por enriba de 2.000 persoas que se achegarán a Pontevedra durante esta semana. A fase de grupos disputarase nas dúas pistas do pabillón da Xunqueira. Os cuartos, semifinal e final serán no pabillón municipal. E eu definiría este campeonato como unha festa, porque realmente ver a todos os equipos pola cidade apoiados por as familias e demais, pois é un movimento continuo de xente que, como decía o alcalde, pois supón unha mobilidade na cidade que non é normal ou habitual, non? Solo cando se traen eventos deste tipo. Un campeonato en formación marca un pouco la línea a seguir que están llevando las selecciones españolas de formación, este nivel competitivo, ese disfrutar desde la exigencia que da un campeonato de estas características con tantos equipos. Dende a Federación Galega de Baloncesto calculan que a celebración deste campeonato en Pontevedra terá un impacto económico na cidade de ao redor de 300.000 euros. Pois con baloncesto poñemos hoxe o punto final ás novas, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí e pasen boa fin de semana.